Para a xente que non me coñeza, eu chamo Abraham e son o director e editor do Papagaio, unha publicación infantil e juvenil en galego, mensual, que levamos editando 5 anos. Vou contar un pouco como vexo eu a situación en xeral dese tipo de publicacións en Galicia e da miña experiencia co Papagaio. A experiencia co Papagaio é boa, pero a situación en xeral vexo a mal. Penso que debido a varios motivos, un deles é a falta de apoio institucional, as institucións carecen dun plan para fomentar o uso do galego entre a xuventude e a infancia, e iso é algo básico. Despois temos unha competencia tamén brutal de publicacións en castelán que invaden as bibliotecas, os colexios e as librerías. Ademais son publicacións editadas por multinacionais da edición cunha capacidade tremenda de facer publicidade, de colocar os seus produtos nos mellores escaparates, e contra isto pois é complicado competir. Pois hai outro problema tamén que xa ten máis difícil solución, que é o número de habitantes que ten Galicia. Somos un país pequeno, de uns 2,5 millóns de habitantes, e dá o que dá. Ademais, o público infantil e juvenil ao que nos diriximos, pois, aínda é menos da metade deses 2,5 millóns. Así que, pois, é complicado. Quizáis a saída das editoras galegas pasa polo mundo lusófono. De todas maneiras, eu transmitiría unha mensaxe optimista, xa que o Papagaio levase editando 5 anos sen ningún tipo de apoio institucional, sen publicidade, vivindo exclusivamente dos lectores e lectoras que se suscriben cada ano. Isto, pois, quere dicir que hai un público e hai un espazo ao que chegar. Ademais, o público ao que nos diriximos, o infantil e o juvenil, ten moitas ganas de que lle ofrezan cousas e publicacións coas que pasalo ben e aprender. Entón, está nas nosas mans publicar cousas de calidade para conquistalos. E iso penso que se consegue con moito traballo, moita profesionalidade e moita creatividade. Ademais, o público infantil e juvenil é un público con moi poucos prexuizos, entón dalle igual se a publicación está en galego, en castelán ou en chinés, o que queren é pasalo ben. Polo tanto, eles van a estar abertos a calquera cousa. Entón, eu sería optimista e animaría a xente a publicar e a chegar a ese público. Nada máis, como vexo un pouco toda esta situación. Ánimo e saúde.